Ou se, por exemplo, unha persoa me preguntaba que podía facer para solucionar un problema intenso de maniotas. Bueno, as maniotas son as agujetas de toda a vida. Que alguén te dixera que tomando bicarbonato previamente, durante ou incluso despois do exercicio, pode ser isto unha solución ou algo positivo para estas maniotas. Bueno, pois realmente a resposta é que non. Que nos axuda o bicarbonato en competición. Buah, pedazo de arcoiris. Esto se sale del guión, ¿eh? Mira que arcoiris máis chulo. Bueno, non sei se ve ou non se ve, pero por si acaso. O bicarbonato que fai é contrarrestar a acidez, sobre todo, bueno, a nivel sanguíneo, contrarresta esa acidez. Entón, por que se usa no deporte concretamente para correr? Pois porque de esforzos de moi alta intensidade, sobre todo en medio fondo cando competimos, eu utilizo moito en 800 metros, aí sí que nos axuda a que ese agarrotamiento que produce o ácido láctico pois se retrase ou se minimice. Pero realmente as maniotas non teñen nada que ver con esta acidez. As maniotas son microroturas musculares de forma literal, pequenas ou máis grandes en función das sensacións que ti sintes despois de competir ou de entrenar forte. E o bicarbonato en este momento eu non já topo ningún beneficio. Se alguén por aí considera que pode ter algún beneficio, que nos diga aí nos comentarios ou así, podémolo valorar, pero a priori o bicarbonato non ten ninguna función positiva para evitar ou minimizar as maniotas en ese sentido. Para as maniotas, actividade física moderada, aumentar quizás a dosis de proteína antes, durante depende do exercicio, obviamente, non? Pero o acabar o exercicio é moi importante que nas 2 horas pós-exercicio sexamos conscientes de que hai que empezar a meter proteína, e se foi unha actividade moi intensa, neste caso foi un trail onde hai un traballo excéntrico ás veces nas baixadas moi potente que nos machaca os cuádriceps, a min tenme pasado, pois nos seguintes días podemos aumentar a ingesta de proteína hasta 2,5 gramos por kilo de peso. Aí irán aminoácidos que tamén nos poden axudar. Algo non tan habitual que non o teñamos en conta, pois omega 3, por exemplo, os ácidos grasos omega 3, e se buscamos que teñen unha cantidad máis grande de EPA que de DHA, como fan un traballo antiinflamatorio e as roturas crean inflamación, pois tamén nos poden axudar. O frío tamén nos vai axudar, meter as pernas en frío. Realmente, o frío a nivel de adaptacións positivas igual non é o mellor, pero sí que para evitar esa inflamación e ter unha sensación un pouco máis moderada, máis liviana, pois sí que o frío pode ser tamén unha boa estrategia. Pero a nivel nutricional, omega 3, máis proteína, magnesio que axuda na relajación deses músculos e sabes que nunca pode faltar, pois quizás sean as cousas máis sencillas. Podíamos falar de creatina, pero que a creatina non funciona a tan curto prazo. Se xa estás tomando, pois xa está, aumenta se queres un pouco nos días previos o día da competición e os días seguintes, pero vamos, a clave final do que vos quería transmitir, madre mía que se me foi isto a 4 minutos, vou ter que empezar a concretar máis. A clave é que bicarbonato para as agujetas, non.